que vai traer un novo músico ahora para a banda. É un músico moi pequeno. A ver, Lolo, di algunha pista máis, ti. Bueno, non teño máis que decir casi, senón que chamar ao presidente da banda e darlle a enhorabuena de parte da banda de música. Hai que abrirlo a ver que é. Abre aí a ver que é. Xa pensei que era do Madrid, me cago. Xa vamos a terminar, eu tamén quero agradecer. Si, vai falar o director ahora moi breve un momento. Quero agradecer, pois, mismo falando do director, un forte aplauso tamén para o director, porque que mellor día que presentar hoxe aquí ante todos os veciños de Santa Cruz. Entonces, nada máis, señor director, se usted quere dar unhas palabras. ¡Que no se oye! Buenas noches a todos. Sí, é verdade que salimos aquí. É a primeira vez que teño a oportunidade de visitar a todos vos desde a tarima da dirección da banda. É un placer estar aquí, é un placer ver o europeo, é un placer traballar con estes rapaces. Todos sabemos que é un traballo, un gran traballo, un gran sacrificio, non? Os pais dos rapaces saben que teñen que ir os lunes a ensayar, que marchan as 12 horas desde aquí a 11:30. É un sacrificio que creo que é moi beneficioso para todos, non? Para as rapaces en sí e para a sociedade en general. É un esforzo moi grande para os rapaces, como dixen, pero tamén para os pais, porque hai que verlos en coche, hai que esperar, hai que buscarlos, hai que levarlos a unha festa, esperarlos hasta unha da mañá. É un sacrificio moi grande, pero creo que de verdad é un sacrificio que vale a pena, ¿no? Por la formación deles, por todo. Tamén quería agradecer, aproveitando que estou aquí, que todos os meus invitados, e que eles tamén, o esforzo que fan moitos destes rapaces, non? É encomiable. É encomiable o progreso que tiveron desde un ano. Si saben no ensayo non meto moitísimo as flautas, sobre todo as dos que están sempre, que son grande a vela, meramente aí, pero o que me pasaron foi impresionante. Meto un momento con Andrea, e esta Andrea, non é un solo tremendamente difícil, pero quero que quisiera, porque ten madeira de músico, e desde hai 6-7 meses para aquí, a elección foi impresionante. Meto moito cos dos fagotistas, que en este momento novo na banda, pero a base de exigirle toda esta xente superase. Meto moito cos saxos, que non sonan, os saxos non sonan, parece que en vez de escutar aire, chupan aire. Porque ese é o que frenar, non? Estamos intentando conseguir o que creo que debe ser unha solidaridade na banda, como interpretar sin música. Es uno de los más siempre mal porque no me leía a 5 personas, pero debo nombrar a todos.
foi o final, pero ao final se consigue todo. Tamén enhorabuena a todos os que empezaron, a estes dos partidos, a Darío, a Andrea, moi bien, polo traballo que están traballando fantásticamente, como a todos. E insisto unha vez máis, os pais necesitamos que os pais apoyen os rapaces, porque sin vos isto sería imposible. E tedes que mellor que tedes disfrutar un día de ano novo, do arte que teñen estos músicos. Bueno, sin máis, si quería tamén facer a raíz desto, a importancia da formación, temos un exemplo aquí, un exemplo de un músico que non era banda, pero que nos dou botar unha man, e que aportou unha obra, Antón, que está ali atrás. Esta obra escrita laica, todo o que fixemos aquí está na partitura. O sea, a queimada está na partitura, a lectura do conxuro tamén está na partitura. Fixemos todo o que está aquí. Compuso esta obra creo que con 16 anos, non? 16, por aí. Con 16 anos, as obras que é a segunda obra para a banda que compuso. Isto ven a raíz de que con traballo e con sacrificio consíguese éxitos e consíguese cousas. Como Antón, seguramente que aquí habrá moitísimos músicos, uns que se están encaminhados a formarse e a ser profesionais da música, porque están de camino de nós. Aproveitando, Antón, xa que me unha certa amistad, non solamente amistad, sino de fundar contigo, está facendo moitos éxitos, creo que vai a súa primeira sinfonía para a banda, que foi composta aí 3 anos, no 2009, María Negra, foi premiada no concurso de composición, foi obra elegida por unha banda valenciana para tocar no certamen de Valencia o ano pasado, ganou o primeiro premio. O sea, antes éramos nós que importábamos música de fora, nós somos que exportamos música. Eso é fundamental. Esa mesma sinfonía creo que fixe unha versión para a orquesta e lle vai interpretar ahora dentro de poucos días a Orquesta Sinfónica de Gran Canaria, pode ser un coro de 90 personas, de 90 voces. O sea que isto é un exemplo, pero como estes en Galicia temos moitos máis, gracias a que os pais apoian estes rapaces se esforzan e traballan e consiguen estes éxitos. Bueno, pois nada máis, simplemente desearles un feliz ano, que musicalmente sea mellor que o anterior, espero, de outra maneira, pois xa veremos. Pero musicalmente faremos que sea moito mellor. E rematamos cunha obra, cunha marcha pequeniña, titulada La Casa de Música. Espero que me por o vosso agrado, moitísimas gracias, espero